García Lloso, fillo ilustre desta terra, que coa súa arte deixou unha pegada indeleble na nosa comunidade e máis aló das nosas fronteiras. Un home cuxa paixón pola pintura e a poesía subo captar a esencia desta terra, a beleza das súas paisaxes e a alma dos valderreses. Neste acto non só recoñecemos o talento dun artista excepcional, senón que ponse a valor a conexión entre a cultura e o territorio a través da obra deste excepcional pintor e poeta, xa que a pintura deixou de ser porto e moito máis cunha serie de lienzos e cores. É a representación dos nosos recordos, as nosas costumes, a nosa paisaxe e a nosa identidade. A través dos seus pincéis, Lloso soubo retratar dunha forma innovadora o que sentimos, o que vemos e o que somos. Desde os verdes das nosas montañas até os dourados dos nosos campos de viñedos. A súa obra transmite a esencia de Valdeorras dunha maneira única. Mostrounos como as nosas tradicións, a nosa historia, a nosa xente poden tomar forma a través da magia, da pintura e da poesía. Para rematar, hoxe, neste acto, dende a Xunta de Galicia, desde a nosa Consellería, desde a Delegación Territorial de Ourense, queremos recoñecer non só o seu talento artístico, senón a súa contribución á difusión de Valdeorras como un lugar cheo de cultura, de beleza e de vida. A súa obra non só trascendeu os nosos límites geográficos, senón que tamén deixou unha marca no corazón de todos os que disfrutamos da súa arte. Por iso é unha honra participar neste homenaxe onde lle otorgades ao título de Valdeorres Ilustre. Moitas gracias a todos.